en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla, buscarémosla. Ai, por hoxe acabamos o traballo. É hora de deitarse. Penso que mañán poderíamos facer a expedición polas terras do Candán. Paréceme boa idea. As estrelas e a lúa danlle bicos ao mar. As estrelas... Ademais, é unha terra chea de contos e lendas. Creo que nese lugar podemos atopar moita enerxía. Danlle bicos ao mar... Ai, Merliño, antes de deitarnos apeteceche botar unha partidiña de cartas, Paréceme ben. Agora que Ciuncho está tan entretido coas súas cancións, vou aproveitar e meterlle un susto. Con esta saba voume disfrazar de fantasma. Morro coa risa só de imaginar o susto que vai levar. Gañei eu. Bah, non me farías trampas ca túa maxia. Eu nunca fago trampas, comandante. Perdín por culpa de Fiuncho. Cas súas cancións non me deixa concentrar. Este rapaz non é vendado. É a mocidade. Quen tiveses anos, comandante? ¡Qué graza! A mí non me fixo ningunha graza. Ai, meu corazón, que susto! Podo parar de rir, que simpáticos. Pois eu non me asustei tanto. Ai, non, ai, se te chegas a asustar. Ai, que teño que ir ao váter, que con tanta risa entraronme ganas de mexar. De verdade, Merliño, cando non é un é o outro, acaban comigo. Paciencia, comandante. Non me das ningún medo. Ai, xa está ben, pencas, amonda xa coa broma. Que queredesme gastar unha broma, Isto é de verdade. Non vos asustedes, non vos quero facer mal. Iso como sabes? Porque sou un fantasma bo. Chámome o fantasma dos libros. E como souben que vos gustan os contos, vim traervos un. Moitas grazas, señor fantasma. O planeta fantasía agradecerallo. Título: O pequeno da familia fantasma. Texto e ilustracións de Pinto e Chinto. Editorial Sotelo Blanco. Néstor é un fantasma tan pequeno, tan pequeno, tan pequeno que nin siquiera sabe aínda atravesar paredes. A él gustaríalle facer como a seus pais, que as atravesan como se tivesen unha porta invisible. Pero cada vez que o intenta, o único que consigue é levar un croque na cabeza. Ademais, é un fantasma moi fedello e todo o mundo no barrio sabe das súas aventuras. Porque Néstor anda todo o día arrastrando unha bola grande de metal que leva amarrada cunha cadea e non se lle ocorre mellor cousa que poñerse a xogar ao fútbol con ela. E claro, a esta altura xa rompiu todos os cristais, todos os xarróns e todas as figuriñas de porcelana cantas hai na casa. E moitas tardes chega a casa todo lixado. Entón, súa nai o que fai é metelo dentro da lavadora. Iso sí, con un deterxente especial que non pica nos ollos. E dalle voltas e voltas ata que sae perfectamente limpo. Entón, colle, ponlle 2 pinzas nas orellas e colga na trandeira a secar. Está así Néstor un anaquiño a secar, planxa o despois súa nai e queda a saba como a nova. Cando lle preguntan a Néstor que quere ser de maior,
el sempre contesta que quere ser médico, como a seu pai. Aínda que o pai de Néstor non é exactamente médico. É, digamos, sandador de impos. Por exemplo, que ti tes un familiar ou un amigo ou un veciño que ten impo e que pasa todo o día hip, hip, pois chamas ao pai de Néstor e el agochase en algún sitio e cando non o espera sae e buah, dalle un susto e así pásaselle o impo. Aínda que a Néstor tamén lle gusta moito o oficio de súa nai, que é deseñadora de modas para fantasmas. E, por exemplo, ela foi a que inventou a mini Saba para enseñar ben as pernas. E tamén lle gusta moito o oficio de seu avó, que é inventor, e no seu despacho ten un sitio onde pasa todo o día encerrado, inventando cousas. Por exemplo, el foi o que inventou a Saba ignífuga para poder atravesar o lume sen medo a chamuscarse, ou a Saba impermeable para os días de choiva. Pero con quen mellor o pasa Néstor é con seu tío Ricardo, porque seu tío Ricardo andivo moito polo mundo e tivo moitos oficios. Por exemplo, foi mariñeiro nun barco fantasma, foi maquinista nun tren fantasma e foi taxista nun taxi fantasma e agora vive en Londres. E cando os ven visitar, o que máis lle gusta a Néstor é que todas as noites se senta no borde da súa cama e contalle historias sobre como son os fantasmas de outros países. E, ademais, o tío Ricardo todas as noites con unha tiza pinta na bola de ferro que leva sempre Néstor 2 olliños e un sorriso como se fose un osiño, e así Néstor pode abrazalo e de noite dormir tranquilamente. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é fácil viaxar nun foguete polo espazo estelar. Podo ser unha princesa e vivir dentro dun artesán. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Podo pelexar cun dragón e ao vencelo ser un campión. Tamén se pode navegar no barco dun pirata moi singular. Un libro é o teu